Coñecer con precisión o grao de afección dos bancos marisqueiros tras os temporais rexistrados nas últimas semanas. É o obxectivo dos traballos que se están a realizar dende a Consellería do Mar, enmarcados no Plan de Actuación ante Eventos de Baixa Salinidade deseñado polo Centro de Investigacións Mariñas. Empezamos a semana pasada facendo os mostraxes do Plan de Actuación ante Eventos de Baixa Salinidade que actualizamos neste ano 2026 despois das intensas choivas que padecemos en xaneiro e en febreiro. E esta semana, gracias ás características das mareas, podemos intensificar eses mostraxes, son as mostraxes que facemos ao marxe dos mostreos de primavera e de outono, son as mostraxes específicas precisamente por este tren de borrascas que sofrimos. Hoxe a Conselleira do Mar supervisou os traballos de mostraxe no Banco Marisqueiro Vía Sur e Vía Norte na zona do Grove, un dos máis afectados polos recentes temporais. Trátase dunha tarefa técnica e obxectiva dirixida a garantir a toma de decisións xustificadas co sector, como poden ser os ceses de actividade por causa de forza maior ou determinar a duración dos peches. Consideramos desde a Consellería, desde a Xunta de Galicia, que sen facer este traballo, sen ter esa información científica, sen ter eses datos sobre a mortalidade dos bancos, non se pode tomar unhas decisións que sexan adecuadas ao que necesita tanto o marisqueo, o recurso, a que necesita o sector, as persoas mariscadoras, e a única forma de velar pola sostenibilidade do sector a medio e a longo prazo. Os traballos son realizados polas asistencias técnicas das confrarías en coordinación coa Consellería. Para elo empregase a ferramenta tecnolóxica Arousa. Este sistema determinará os índices de mortalidade severa se é maior ou igual ao 50% do berberecho ou ameixa babosa existente e maior ou igual ao 15% en ameixa fina ou xaponesa. É moderada, con valores inferiores aos anteriores, pero con impacto relevante no banco. Van a valorar en función do estado dos recursos a mortalidade dos bancos marisqueiros e van a intentar identificar aqueles onde a mortalidade sexa moderada ou severa para poder tomar medidas. Este labor realizarase nos vindeiros días noutros bancos marisqueiros das provincias da Coruña e Pontevedra, incluindo zonas das rías de Arousa e Pontevedra.